Boa xentiña, pois nada, hoxe abriron o tabuleiro 2D en nivel 20, así que imos aproveitar para facer unha visual. Xa había un vídeo do acceso anticipado, así que non me vou a repetir moito, un pouco sí. Pero se queredes repasar todo o que non vou explicar agora, debería estar noutro vídeo, vale? Primeiro, para acceder ao tabuleiro, pois temos, como tiñamos de sempre, pois o acceso dende esta sección de aquí, de tabuleiro virtual, e pois xa por defecto nos aparece 2D porque é máis lixeiriño, pero poderíamos ir ao 3D se queremos. Vale, e logo podemos acceder dende unha das nosas campañas sempre que sexamos a máster. Vale, entón temos dende aquí mesmiño o botón de acceso. Así que prememos aquí e accedemos ao tabuleiro. Vale, nos sae o aviso de que, aínda que xa está aberto para todo o mundo, se podedes fozar o que querades, pois hai unha serie de alertas porque acaban de sacalo, como acabo de decir, polo tanto, pois non está de todo refinado, vale? Sí que se revisaron os erros e demais, pero sempre pode quedar algún por aí. Polo tanto, hai un aviso de que todavía está en desenvolvemento, de que todavía podemos atopar erros e de que queda moito por crecer neste tabuleiro e, polo tanto, funcionalidades que ainda non están engadidas. Por un lado, nos avisan de que por agora só está o modo 2D, porque a futuro se engadirá tamén o modo 3D. Nos comentan tamén que se engadiron algunhas funcionalidades máis no menú de cámara, que veremos tamén. E por aquí, por fin, a miña desexada néboa de guerra, vale? E xa podo xogar con este tabuleiro. Así que, bueno, veremos tamén como funciona a néboa de guerra neste tabuleiro. E logo comentan que engadiron ademais filtros para os mapas e personaxes, máis filtros dos que había antes, vale? E bueno, pois temos por aquí o aviso, a anticipación de que se virán novas melloras, como engadirán escenografía, se poderán incluir mapas animados, organización en carpetas, vale, isto ainda non está, pero está no planning, vale? E nada, damos para diante. Vale, pois aquí temos unha vista, pois como a do tabuleiro que vos ensinei a última vez, pero vemos que hai algunhas opcións a maiores por aquí, vale? Seguimos tendo por aquí a sección de grupo de personaxe e demais, que xa se viu no outro vídeo, e aquí o que agora mesmo o que máis nos interesa é a sección de mapas, vale? Igual que vemos outra vez, pois temos acceso de mapas que xa están integrados dende nivel 20 e mapas que podemos subirnos. Entón, para distinguilos cando entramos, pois os de nivel 20 non nos deixan editar nin eliminalos, vale? Isto é unha cousa que é interesante para a explicación porque tampouco podemos editar os muros de guerra. Polo tanto, imos a ver un que sí, vale? Por exemplo, pois este mismo, xa que estamos aquí. Engadimos no tabuleiro, vale? E vemos aquí o mapa. Vale, este mapa non ten muros, pero que non teño ningún dos mapas que engadique que pida muros, así que aprobemos a facer neste, anda que non sexa o que faríamos normalmente, pero mira, lle podemos engadir algún muro aquí ao barco porque daría sombra. Vale, entón, onde temos os muros? Aquí á dereita. Vale, temos a opción de modo por defecto, que é a de modo de xogo do tabuleiro, e temos a de edición. Vale? Entón, se agora mesmo que acabo de premer na de edición, xa nos saen aquí os comandos. Entón, se eu premo, me vai a poñer un muro, vale? Trabuqueime, non o quería. Isto fíxeno creando premendo co botón esquerdo e arrastrando, vale? Non ten moita máis ciencia. Entón, se queremos pillar ángulos, pois simplemente imos enganchando un muro con outro, vale? Pero este fixen mal. Para desfacelo, temos que imaginar un muro mental, prememos co botón dereito e arrastramos, vale? Se as liñas que crucemos co botón dereito pulsado e arrastrando, elimina. Pois xa teríamos aquí o muro feito. Entón, isto non significa que está integrado no mapa. Para integrarlo no mapa, imos de novo o mapa, que creo que era este, damoslle a editar e aquí abaixo vemos que nos é unha nova sección que cargar muros desde escena. Vedes que pon 0, é dicir, non ten ningún muro asociado, pero damoslle a cargar e xa non saen 4. Vale, se eu agora mesmo lle dera a guardar, a próxima vez que eu cargase este mapa xa me saerían eses muros. Pero como non me interesa, non o vou guardar porque realmente non necesita este mapa ningún muro. Vale, agora mesmo vemos aquí isto porque estamos en modo edición. Se pasamos a modo xogo non vemos, pero seguiría aí. Vale, neste caso, se eu volvo a engadir o mapa como non guardei os muros, vale? Se eu volvo a engadir,
mos vai a borrar, vale? Pero se eu estivera dado ya antes a agardar, pois estarían integrados. Hai que acordarse deste punto, porque senón igual nos matamos a engadir os muros e non os guardamos. Vale, eu sigo no modo edición e vamos a coller un que é de nivel 20, que sí que ten muros axeitadamente postos xa, vale? Non todos os que están integrados teñen os muros. Se non me trabuco, este ten, vale? Entón, lle damos a engadir o tabuleiro. Eu lle estou dando abrindo a pestaña, pero se pode engadir dándolle simplemente dende aquí, vale? Entón, vemos que ten unha che de muros. Para facer as probas me interesa que as portas estén abertas, así que vou a borrar os muros que son portas, vale? Para poder agora facer mellor o exemplo. Así que nada, me cargo algunhas portas, estas tamén, e simplemente iso, arrastrando co botón dereito, vale? Podo facer zoom, pero se intento mover o tabuleiro, porque premendo e arrastrando vou crear muros, vale? Entón, para mover o tabuleiro, quitamos o modo e nos volvemos ao modo de xogo e aquí xa movemos o que queiramos. Vale, pois agora que xa temos un mapa con muros, imos a engadir algo para que camiñe por este mapa, ¿no? Entón, se nos vamos aquí, igual que nos mapas, temos os tokens que están engadidos por nivel 20 por defecto, que son as súas imaxes que teñen asignadas a moitas das razas e clases, e pois, por exemplo, neste caso imos a engadir a Tiflin Bruxa, vale? Esta Warlock que imos a poñer aquí, e como vedes, como é de nivel 20, igual que os mapas, non me deixa editar, vale? Entón, podemos editala unha vez está no tabuleiro só e nos sai aquí o menú dereita. Damos a editar e aquí temos uns botóns. Estes xa estaban de antes e a maiores temos bloqueadas. Se eu a bloqueo, o grupo non pode movela, só eu. Entón, a bloqueamos porque vai ser unha rival, vale? E temos aquí que se oculta na néboa, é dicir, cando está dentro da néboa e ninguén está no seu mesmo equipo, se ela é rival e o grupo non é rival, pois non poderán vela. Entón, como neste caso creo que xa activo. E isto significa que ten visión, vale? Despexa a néboa de guerra. Por lo tanto, ímonos aquí e xa nos desbloquea todas estas opcións. Por un lado temos a cantidade de casillas que nos desbloquea, por lo tanto, o rango da súa visión, canto pode ver, pois esta vai ter unha visión máxima, vale? Vemos que non lo pon en casillas, casilleiros, ou cadrados, e temos aquí 150 pés e 150 pés e 50 metros. Xa nos dá a conversión que nos vai ser moi cómodo porque según a aventura que estemos empregando, pois usa uns ou outros. E logo temos o ángulo de visión, que isto nos fai referencia ao radio, vale? Por defecto nos pon 360, é dicir que pode ver en todas as direccións a vez, pero pode ser que teña o punto morto, non? De base nos non miramos por atrás, non temos ollos na nuca, polo tanto, pois este sería normalmente o esperado, pero bueno, normalmente ao xogar damos ya 360 grados e asumimos pois que pode ver todo ao redor, pero tamén poderíamos limitar a máis niveis, vale? Só frontal, xa non teríamos ni sequera estes ángulos, un ollo, vale? Pois para cíclopes que sexa máis centrada e logo xa temos a de lanterna que xa é moitísimo máis limitada, vale? Vamos a poñerlle, por exemplo, a de só frontal, vale? E como dixemos antes, non é unha personaxe, non forma parte do grupo e por lo tanto a poñemos como rival. Se a poñemos como personaxe, o que ela vexa vai estar desbloqueado na néboa para o grupo, pero neste caso non nos interesa, así que agardamos, vale? Ve todo porque non activei a néboa de guerra. Activamos a néboa de guerra e xa só pode ver diante. Se a movemos, vemos que xusto toda a liña de atrás non a pode ver, vale? Seguimos camiñando hacia atrás, vai ser máis raro, vale? E aí vai, claro, porque me diréis, porque camiña para atrás? Se queremos que xe xire, vale? Botón dereito temos seleccionada, pulsamos botón dereito e xiramos o rato e aí xa vemos hacia onde está mirando, vale? Agora estaría mirando hacia arriba e agora, paseime de rosca, estaría mirando hacia baixo, vale? Agora sí que tería sentido ir así. Vedes que se están quedando en gris algunhas zonas. Isto é porque temos activado zona explorada, vale? Se desactivamos ou luz ou non luz, vale? Non hai rangos. Neste modo só poderíamos ver o que vemos, vale? Aquí é opcional, podemos activalo ou non. Normalmente, pois as zonas que xa temos exploradas sabemos, vale? Como foron e podemos deixar que o grupo pois as teña un pouquiño identificadas
e xa saiba un pouco o que hai, vale? Entón, pois nada, vai por aquí e por alá e vai vendo o que hai. Aquí non hai nada que descubrir. Se desbloqueamos a néboa de guerra, pois vemos, vale? En este caso imos a activala de novo e recordemos que esta tiña activada como que non podía vela o grupo se estaba dentro da néboa de guerra. Vale, vou a deixala aquí nesta sala, a ver se logo me acordo. E xa está, eu podo vela porque son máster, pero unha xogadora non podería, vale? Entón, imos a pasarlle a ligazón a unha xogadora. A xogadora pegaría a ligazón, a temos aquí a xogadora, pegaría a ligazón. Eu isto fago con outra conta, vale? Non hai modo de ver como o personaxe que o saiba de momento se es máster. Entón, a xogadora aceptaría e non ve nada, de nada, vale? Porque non ten, non sei se distinguides ben onde remata unha cousa e a outra, pero non vería. En cambio, se ela engade, vale, ela pode engadir unha personaxe súa, vale, esta non é súa, que está de base, esta é súa, a pode engadir e pode configurala, vale, como que teña visión. Pero, aínda que a teña configurada así, cando a engada non vai a funcionar. Vale, isto é así porque por base o token se engade no centro da pantalla e a xogadora, se o ten todo coa néboa, non sabe onde está o centro da pantalla, non sabe que hai aí. Polo tanto, igual casualmente a súa personaxe cae no mapa pois na batalla final ou nunha sala que tes preparada e jaja. Entón, para evitar que se descubra, aínda que ela a teña activada, cando lle dea engadila ao taboleiro non vai ver nada, vale? En cambio, eu como máster non sei onde a ciscou, quito a néboa de guerra e a busco, mira, aquí está, vale? Entón, eu agora sí que podo editar e lle desactivo e activo de novo a néboa e xa ela agora pode ver o que vería a súa personaxe. Vale? Bueno, se activo a néboa de guerra mellor. Vale. Non sei se se ve que a dereita é a visión de máster, vale? E a esquerda teño outro navegador coa visión da xogadora. Entón, vedes que como máster teño aquí a Tiflin, pero nada da xogadora non se ve. En cambio, se a xogadora se vai desplazando hacia aí, vale? Imos vendo, aquí está a Tiflin, vale? E cando sae, xa non a ve, porque tiña de ocultarse na néboa e porque non ten a súa visión, vale? Entón, isto como se pode facer por equipos, tamén se poderían facer os típicos xogos destes rollo shooter, nos que, ou os típicos de Coliseo, nos que se soltan a todos aí nun labirinto e cada un ve o seu, e se organiza ben por equipos, pois é máis emocionante porque non saben onde está o resto, entón dá moitísimo xogo. Así que, bueno, basicamente isto é o que son as visións que xa non é compartida para todo o grupo, poderíamos ter visións individuais. Vale? Pois imos a ver o que nos queda aquí abaixo, que son as opcións de foco de cámara. Vale, entón, eu, como máster, quero que pois a xogadora non sabe, ten isto con moito zoom e non sabe onde está. Eu quero chamar a atención de pronto durante a escena, está, como vos ides achegando, tal cual, e de pronto quero que vexan exactamente isto. Vale, entón vou narrando e cando quero premo aquí. E de pronto todos vos centrades en e zas, ven de pronto esa mesa. Pois dades conta de que hai aí un obxecto extraño, parece un taboleiro misterioso dun antigo xogo. E ademais hai unha bruxa preto del. O que queirades, vale? Iso vai a focalizar todas as cámaras de todo o grupo. Ras. E ademais, se eu quero que non poidan, polo que sexa, quero que se centren aí e que non se despisten, bloquear. Con isto van a ter, iso fai o axuste da miña visión e logo a xogadora, por moito que intente, non vai poder mover a pantalla, vale? E se eu a desactivo para que sexa máis visual agora, e a xogadora, aínda que poida ver a Tiflin, imos a facer que a poida volver a ver, vale? Recordamos que a puxemos bloqueada, eu como xogadora podo mover a súa personaxe, pero non podo mover a Tiflin, vale? Entón, basicamente
Estas son as novidades. Creo que co que está agora a min xa me chega para poder xogar perfectamente. Ademais, inclúe máis cousas que o 3D no sentido da visión separada, que pode ser por equipos. Penso que pois dá moito xogo, aínda que este exemplo sexa con D&D, porque son as minis que había por aquí. Vamos, que podedes xogar o que queirades, unha partida de xadrez, unha partida de investigación de outro tipo e ir percorrendo pouco a pouco o tabuleiro. Así que nada, dadelle un tento, probade e xa ides comentando que vos parecen estas funcionalidades e as que leades aí se queredes. Así que nada, moita sorte nos dados e vémonos.